Somos orientadores que traballamos en Preescolar na Casa, un programa de educación con máis de 30 anos de historia, tentando crear unha cultura da infancia. Preescolar na Casa atende a máis de 4.000 familias, está na maioría dos concellos galegos, defende a importancia educativa dos primeiros anos, salienta o papel imprescindible de pais e nais na educación dos máis pequenos e aposta polo valor da cultura e da lingua galega. Os profesionais de Preescolar na Casa achegámonos aos povos, barrios e casas, compartimos, apoiamos e orientamos ás familias sobre as dúbidas, erros e acertos na educación dos fillos. Ensinamos xogos e cancións, recursos da vida cotiá que nos permiten acompañar na crianza dos fillos, ao tempo que educamos e contribuímos á súa formación. Xuntos, familias, nenos e profesionais, falamos sobre a igualdade e a coeducación, sobre normas e límites, hábitos e valores. Son os piares que sustentan as vidas dos fillos, da familia e da sociedade. Tantos esforzos, tanta formación especializada, tantos cartos públicos investidos nestes 34 anos poden quedar en nada se se retira o apoio a Preescolar na Casa. Aos políticos que falan coa boca grande da importancia das familias, aos partidos que reclaman maior implicación dos pais e das nais na educación das súas fillas e fillos, a Xunta de Galicia que di defender tanto as familias e que nos reclama tantísima responsabilidade, decímoslle: non se pode abandonar un programa educativo de tanto prestixio e proxección internacional. Preescolar na Casa é un proxecto 100% galego que se está a exportar fora de Galicia. A todos os que nos gobernan, porque así o decidimos nós, decímoslles: non condenen a unha morte lenta a Preescolar na Casa. Somos orientadoras e orientadores, somos profesionais de Preescolar na Casa, nin calamos nin nos conformamos. Estamos aquí e queremos seguir axudando a crear na sociedade unha cultura da infancia. Queremos acompañar aos pais e nais na fermosa e complicada tarefa de educar aos fillos. Queremos demostrar á Administración que cada euro investido nos espazos educativos de Preescolar na Casa construe un futuro mellor para as familias, para os nenos e as nenas, para a nosa lingua, para Galicia. Bien.